unicornio, depende de como queiras ver. Pechan con imán, así que é difícil que escache. Isto pode gustar para sair ou así. Sí. Moi ben, aparto chulo. Aquí dicen as cousas. Vale. E logo vemos unha botellina moi cookie. Non ten que ver con maquillaxe, pero bueno. Agora que a min xa te ensino. Sabes o que é? Sí. Aquí podo meter o perfume favorito. Non lle ves moita utilidade. Bueno, se os perfumes xa solen vir con botella, pero bueno. Este sempre dá un toque máis velado. Vale, descartado logo. Estamos en el mundo tamén moi ben. Peine. Sobre todo xente que ten así un pelo con nudillos, que se forman nudos con facilidade. É moi pouco agresivo, non arranca o pelo ni nada, ves?